Se todo vai segundo o previsto, a reforma do pabillón de Fontecarmó en Vilagarcía será unha realidade no próximo mes de xullo. Unha vez superadas as dificultades que fixeron que os prazos se dilatasen, os traballos encaran a súa recta final. Aquí hai cambios de cuberta, cambios de climatización, cambios de vestiarios, solventar os problemas de condensación que tiñe. Como decía, vai a ser un pabillón que tanto estéticamente, sobre todo por fora, pero sobre todo pensando na funcionalidade, vai a ser como se estrenásemos un pabillón. Esta mañá o alcalde fixo unha visita a estas instalacións. Varela destaca o esforzo económico que se está facendo para un dos principais escenarios deportivos da cidade. É un esforzo moi importante que está facendo Vilagarcía, os cidadáns de Vilagarcía, para ter un pabillón moderno, porque lembremos que de un orzamento de 2 millóns de euros que vai a ser esta obra, pois aproximadamente o 60% é con fondos propios do Concello de Vilagarcía. Así que unha aposta moi clara do Concello e da Fundación de Deportes pola mellora das nosas instalacións. Ademais da reparación da estructura, do cambio da cuberta e da mellora da envolvente, no proxecto inclúese o acondicionamento interior, con novos vestiarios e ximnasio. O rexedor aproveita para avanzar outras melloras noutras instalacións deportivas de Vilagarcía. Van a comenzar melloras nas pistas de atletismo, van a comenzar tamén melloras no pabillón de carril, pero que ademais dentro de pouco tamén lle vai a tocar o céspede do campo de Verdón, é dicir, é un investimento. Sabemos a importancia do deporte para a nosa cidade, sabemos que cada vez, afortunadamente, hai máis rapaces e rapazas practicando deporte, e que eso require ter unhas instalacións pois acordes a esa demanda. Ademais, nestes momentos xa está en marcha tamén a reforma do Manuel Jiménez, onde se está renovando o céspede artificial.